A situación dos servizos de emerxencias en Ribeira está sendo complicada. A falta de persoal e recursos está a afectar a súa capacidade de ofrecer servizos mínimos. A decisión de suspender as horas extras puxo de manifesto as deficiencias do servizo de bombeiros. Explican que a situación arrastrase dende 2024, cando se asinou un acordo para mellorar as condicións dos bombeiros. Un acordo que incluía a contratación de novo persoal, renovación de equipos e melloras no servizo. Pero ata o momento os compromisos non se cumpriron. Pois nada, en febreiro do ano 24 chegase un acordo de desconvocatoria de folga co conflito que tivemos durante 2 anos, no que se chega a unha serie de acordos, entre elas a firma dun RPT, a firma dun convenio e a contratación de 42 novos bombeiros na provincia da Coruña, que serían 102 en toda Galicia. Esa contratación debería estar efectuada no ano 2024 e esa contratación non chegou. Ademais, os bombeiros denuncian que tamén se acumulan os problemas coa renovación de vehículos e equipos. Mentres tanto, o persoal segue sen recibir os IPCs atrasados dos anos 2023 e 2024. Eso sumado a que non se pagan IPCs de atrasos do ano 23 e 24, sumado a que os vehículos teñen máis de 21 anos e non se renovan, sumado a que temos EPIs caducados. A xente se vai enfadando, a xente se vai molestando, ven que a administración non cumple cos acordos e entonces chegamos á conclusión de facer visible este enfado, facer visible que non se están cumplindo os acordos a través da non realización de horas extras estruturais voluntarias. A decisión de suspender estas horas extras é, segundo os bombeiros, a única maneira de deixar claro que o servizo non está coberto polos efectivos dispoñibles. Nos poñemos en evidencia que falta personal estrutural, non é que falte personal de apoio a maiores para cubrir un algo extraordinario, non, é que no día a día as horas estruturais non se cubren cos bombeiros que hai. Por eso esa contratación que acordamos no ano 2024 que xa debería estar efectuada, xa debería estar a xente traballando e contratada. A falta de contratación de persoal tamén afecta a outros aspectos do servizo. O delegado sindical sinala que, por exemplo, a cobertura dos servizos de emerxencias no Nadal está en risco debido á escaseza de bombeiros. Este fin de semana, pois tuvemos unha reunión de urxencia, vemos que despois deste enfado, despois de indicar co dedo quen pensamos que é culpable, que é o xerente do servicio, hasta non é un problema político, porque os políticos si puseron as súas solucións, que son pois poñer os cartos, pero alguén ten que distribuir os cartos, e alguén ten que poñer a andar as cousas, e a xerencia deste consorcio pois non fai o seu traballo. Os bombeiros de Ribeira non queren que as solucións cheguen demasiado tarde, especialmente coa chegada das datas de Nadal. O temor é que a falta de persoal poida afectar a cobertura de servizos, especialmente en momentos de alta demanda. E non queremos que estas datas pasen sin a cobertura do personal e que pechen parques, porque é unha situación bastante complicada, incluso para nós, porque non é plato de bo gusto de ter o parque pechado e non poder dar o servicio por culpa da incompetencia da xerencia. Mentres non se chegan a acordos definitivos, os bombeiros seguen traballando baixo presión e co risco de non poder garantir o servizo nas mellores condicións. O que depende dos bombeiros non vai a pechar, faremos as horas extras que sean precisas, pois que pasa que non queremos que isto se estenda no tempo, porque ao final a realización de horas extras estruturais para cubrir un servicio, ao final, ao largo, é un cancro para o servicio, porque non se pode manter de horas extras. Hai que contratar personal e, sobre todo, renovar personal, porque como anécdota, levamos aquí 21 anos traballando e jamás, nunca se fixo unha nova contratación. A espera continúa para os bombeiros de Ribeira, que denuncian que mentres o servizo continúa a loitar por manter a seguridade, a solución está nas mans da administración e a xerencia do Consorcio de Bombeiros.